A denominación de orixe Ribeira Sacra vén de facer unhas catas presentación en Navarra. Fixéronse 4, 3 en Pamplona e unha en Olite, dirixidas ao Grupo Envero, a Asociación Sumiller de Navarra, o Clube de Cata Luis Fernández e a Cofradía do Viño de Navarra. As presentacións foron dirixidas por Ruth Fernández, técnica da DO Ribeira Sacra, e o seu miller José María Martínez. Os viños que se cataron foron tanto brancos como tintos e barrica. A experiencia foi un éxito tanto pola aceptación como polo interese e a grande asistencia que participou nos actos. Todos quedaron sorprendidos pola calidade dos viños, así como a localización da Ribeira Sacra, e xurdiron moitas preguntas tanto da DO como das características da zona, a viticultura, así como a curiosidade polo prezo e a forma de acadar os viños da denominación. Debido ao éxito, a experiencia repetirase do 4 ao 8 de marzo en Canarias. Tamén estarán dirixidas a sumilleres, profesionais da hostalería, profesionais vitivinícolas e consumidor final. As catas faránse en varias localidades de Lanzarote e Tenerife. Prevese un número de 60 persoas por cata, presentarase a denominación a través dun audiovisual e despois cataránse viños de diferentes anos. Ao rematar a cata haberá unha degustación de produtos galegos con indicación xeográfica protexida como o San Simón da Costa, queixo de tetilla, Arzúa Ulloa, mel de Galicia, lacón galego e pan de cea para rematar cunha cata comentada de augardentes e licores tradicionais de Galicia.